por aí adiante para facer campaña. Intentamos poder explorar dentro do noso autobús da Academia Española de Dermatología. Outro signo que é importante é o signo do patito feo. Que vemos aquí. Esta señora que foi comprar un vestido para unha boda, que foi ca filla, e a filla lle dixo: tes un lunar na espalda que non o tiña só no casado. Se non ocurre eso, pois non se lle diagnostica. E que ten este lunar que non ten os outros? Que non se parecen nada. Temos unha serie de lunares alrededor de un aspecto máis ou menos inocentón, e ese, que tamén é o inocente, non parecía moi irregular, moi tal, pero era distinto. Ese signo tamén hai que tener en conta, lo que se chama signo do patito feo, vale? Queda a imaxe, que con eso acórdase un, que pode axudar a alguén, ou axudarse a un mismo, claro. En este caso é un melanoma moi fino, de 0,30 milímetros, pero tamén é certo, 0,3 milímetros é moi pouco. Pero o melanoma é o único cancro que se mide por milímetros. O sea, todo o que é por arriba de 1 milímetro se empeza a preocupar. De 4 milímetros, que non é nada, para nós é moito. Prevención secundaria tamén é mellorar o diagnóstico. Entonces, a dermatoscopia óptica, ahora sabedes que o dermatólogo, o médico de primaria, muchas veces colle unha especie de luz, pega o ollo ali e tal, non? Entonces busca unha serie de cousas. E busca o ABC. Aquí simplemente buscamos fundamentalmente o ABC. Vemos ese lunar, e o ABCD era eso, pois asimetría, bordes e bordes. Moi ben. Pois se ya prestamos o dermatoscopio, vemos que é asimétrico, non damos por tabla os casos iguais. Vemos por outro lado a cor, en un lado é blanco, en outro lado, explico vos aquí un pouco máis ou menos os cambios. Asimetría, non se pode cortar. Os bordes son irregulares, está claro. O cor é irregular, hai moito tipo de color, marrón, rosa, incluso por medio, blanco, negro, rosado, marrón oscuro, vermello, blanco. Hai zonas de regresión, que son as zonas donde aparece como unha cicatriz en medio, e ten como pseudópodos, como esas cousas que se... Bueno, pois eso valemos para dar un diagnóstico de certeza de melanoma. E antes os decía que este lunar inocente, si lle poñemos o dermatoscopio encima, vemos que as cousas se cambian. Por que? Porque ten pseudopolillos, é irregular, este un lunar que é mellor quitar que deixar. E quitamos, claro. É unha situación de nebus atípico, pero xa había certos cambios que é mellor que este fora que non que este dentro. Esperar a que cambie. Bueno, co que isto de todas formas xa non hai que pegar o ollo, sobre todo para xente que ten moitos lunares. Coa colaboración dos profesionais do meu servicio, que nos dedicamos de alguna maneira a dar conferencias por aí, tal, que ilustran, cosas destas, juntamos os cartos para invertir no servicio. É unha das cousas que recentemente incorporamos a toda a área sanitaria é a dermatoscopia digital, co aparato pois probablemente máis completo que exista nestes momentos no mercado, para que se vea máis barato, porque non teníamos moitos cartos, metimos no Congreso Nacional noso, entonces o compramos xa na exposición para que tal, e despois xemos a casa. E bueno, aí temos que poder facer un mapeo completo dos lunares, clasificarlos porque non nos guste telos controlados,
Con eso vemos como vai cambiando. Isto da xente que ten moitos lunares, que ten antecedentes con melanoma, que ten familiares con melanoma, é moi importante para o seguimento. Isto contamos con él, e estamos utilizando, e como é os resultados, é unha boa herramienta. Tratamento. Moitos. Queratosis empíricas que falábamos antes e cancerización. Entón xa pasaron hasta aquí, non? Pois, moitas cousas. Electrocirugía, quemalos, congelalos. Non foi falta que sea unha congelación moi profunda. A diferencia que comenzaban os médicos que a crioterapia e criocirugía. Crioterapia, simplemente que a congelación superficial que o pode facer o médico de primario, facémoslo nós, con nitróxeno líquido, eso. Crioterapia, que mezcla crioterapia, máis un fármaco que é un miquimod, que aumenta as defensas, hai o de inmunoterapia, 5-fluoracilo tópico, que hai no que preparar, porque xa non está comercializado en España, no resto do sí. O 5-fluoracilo máis ácido salicílico, un pouco incómodo, pero tamén se pode aplicar. O solarace, que é diclofenaco, que voltaré. Agora se explico unha cousa, porque moitas veces un chega á farmacia e lle prescribimos o solarace e lle dan voltaré. Veredes o porqué? O piroxecal, que é o fisical, e a terapia fotodinámica con luz rojo, luz de día. Un tratamento interesante, barato, que non está nada mal. Falaremos sobre él. O Ingenol Megutato, o Megutato de Ingenol, foi un medicamento que se retirou do mercado, eu penso porque non foi fructífero económicamente. Pese a outras cousas que se dixeron. Que pasa co solarace, co diclofenaco? É o mismo que voltaren gel. Entonces, se na farmacia, lévate este que é máis barato e tal, pero hai unhas diferencias enormes. Que un contén 11,6 miligramos por gramo e outro contén 30 miligramos. Unha diferencia do triple casi. Por outro lado, que leva unha cousa, que é o hialuronato de sodio. Eso é ácido hialurónico. E o ácido hialurónico, que sabedes que se utilizan en cremas para o penetre, que se anuncia moito pola tele, e claro, tamén, mentras que outro non o leva. Por lo tanto, o Voltaren e o Mulgel non ten nada que ver con solarace gel. Entonces, cando, se algún día alguén se lle receta e queren cambiar, que ya na farmacia non xa me explicaron que non é. Porque non é facer un favor, todo o contrario, é que non ten que hacer máis. A veces, isto é con imilimog, en monoterapia, produce unha reacción deste tipo, e que o paciente aguanta. Esta señora que tiene unha boda de seu fillo, pois aguantou, pero podemos la poñer en unha condición máis ou menos adecuada para tal, produce unhas reaccións importantes, pero sí que se acaba curando, que é importante tamén. Este do labio, que facemos con ele? Pois este do labio, pois había que operar, pois operamos. Pensamos que se podía facer este tipo de colgasio, pero este quita sensibilidade, nunha cirugía tan agresiva como calquera outra, non se desplaza tanto, pero bueno, decidimos que non. Fixo un estudo anatómico, evidentemente, de tal, e escollimos en facer un colgado de guillas. Ao final, estos movimentos mantén a sensibilidade, porque non cortamos as comisuras, e capamos toda a vascularización, e bueno, e conseguimos isto. Isto antes de retirar esos puntos, isto poucos meses. O bo do señor recuperou a sensibilidade o primeiro día. Unha anécdota que temos con él, que nos dixo, sinto, digo, e como probache? Non é que veo a muller a visitarme. Entonces sentía los labios, ¿no? O día seguinte. Por lo tanto, ten cura. Por moi brutal que parezca, ten cura. Este señor ten cura. A cirugía de Mos, que os decía, que o tipo de cirugía que a facemos, como os pioneiros en Galicia en facela, xa uns cantos anos en Conxo, empezamos a facer cirugía de Mos. Bueno, chegamos a resultados como esta, que el cancro que
que veíamos antes, que era este de aquí, como despois chegamos para non ter tumor a estos márgenes, con un colgaxo que axudounos moito, porque unha cousa moi sencilla, moi simple, para non complicarlo. A señora era de idade, ademais, había que reconstruir o de dentro e de fora, sin reconstruir o de dentro, logramos facer este colgaxo do doctor Abel García, fixemos os dous, pero porque isto realmente foi espectacular, porque resolvimos en moi pouco tempo un tumor como este. E o que nos importa, que funcione o nariz, que poda respirar, que a ventana nasal este aberta e que poda chegar aí. Iso é importante para nós. Por lo tanto, a señora sigue viva, sigue estupendamente ben, sabemos ler de menudo, están todas as cousas no seu sitio. Ben, que facemos que a cirurxía nós? Analizamos todas as marxes do tumor, aforramos tecidos sans e disminúen a persistencia de tumores. A nós, cando decimos por aí, recidido non é un tumor. O cancro non recidiva. O cancro persiste. Cando unha cicatriz parece un cancro, outra vez, é porque non o podemos quitar completamente, sino, por lo tanto, isto garantiza estar. E utilizamos o mos directo para os vasos celulares e os espinos, que é o que analizamos no momento, o mos diferido, que hai que mandar a analizar máis tarde, primeiro quitamos, no laboratorio, en un procesado máis prolongado, para determinados tipos de tumores, como pode ser o melanoma, o neutrofibrosarcoma, e o espaguetimos, que é unha técnica americana, moi suave, pero que é moi interesante, que para determinados tumores, como aquelas manchas negras do melanoma, facemos un círculo ao rededor del, do que pensamos que está san, collemos, deixamos o tumor, cortamos como un espagueti ao rededor dese círculo, franja de 2 milímetros, mandamos a analizar, e así sabemos si temos que seguir ou non temos que seguir, e por onde temos que seguir. E deixamos o tumor. Cando sepamos que xa está completamente libre, quitamos o tumor. Isto foi en São Paulo, donde en un foro de MOS, que intervín, bueno, isto máis ou menos os conceptos, e as diferentes formas de facer cirugía de MOS. Sempre, puede ser moi técnico, pero sempre intentando controlar todos os bordes, que quede analizado todo como se fuera un cilindro de tumor, quitamos todo alrededor e quitamos o fondo. Incluso aplicacións, para todo isto. Que decíamos, estripamos e curamos o cancro de pelo, mellor índice de recidivas, comillas, persistencia, perseverante, mayormente de tejido plano, a cirugía de MOS antigua esa non fai tamén, e bueno, así que, por lo tanto, o MOS é cando temos todo controlado, incluído todos os márgenes e o fondo. Non son discusións de os ángulos e tal. Cirugía do melanoma, bueno, o melanoma ten tamén unha cirugía donde, dependendo do grosor, facemos máis ou menos márgenes, non? Pero aí Bernie Ackerman decía aquelo de que o marxen de extirpación dun melanoma estará unha micra máis alada ou que unha célula do melanoma. Pois eso, hai que quitarlo. 1 centímetro, 2 centímetros e tal, e para venirnos todos de acordo, facer todos os mismos. E eso fixo que pouco a pouco cada vez un marxen sea máis pequeno e fagamos menos destrozos. Ben, o ganglio centinela é algo que ten función simplemente para dúas cousas. Facémolo igual que se fai na mama. Facémolo no melanoma. Que facemos no melanoma? Non o facemos no momento. Hai no que mandar, facémolo despois de quitar o tumor, e mandámoslo a procesar. Por que? Porque o melanocito é difícil de ver cas tincións que se fan na cara. E bueno, con eso controlamos. E nos vale para dúas cousas. Un, para o pronóstico. Si está libre o ganglio centinela, mellor que este afectado.
E se está afectado, se o quitamos, pero se non palpamos cambios, non vimos quitar máis. Esa é a tendencia actual. Pero sí que nos vale para algún tratamento que todavía non está estandarizado, pero que sí que podemos utilizar en pacientes que teñen metástasis. E ainda que non teñan metástasis en outro sitio, pero como teñamos un ganglio centinela afecto, sí que podemos justificar que o paciente ten unha micrometástasis. Eso dá nos pé para poder dar un mellor tratamento, ainda que nestes momentos non este todavía actualizado, porque non ha pasado comisións, ou porque o precio é caro, por unha serie de cousas. Pero que, sin embargo, a administración permite dando este tipo de cousas. Por eso, seguimos facendo ganglio centinela. E, por outro lado, porque todo o mundo fai tamén, é que non nos debemos unha cousa. É como se marca, como se mide se a radiación, se positivo, se non, se corre o ganglio, va o pronóstico, ou para dar tratamento quimioterápico, biológico, ou inmunoterapia. Vale. Logo, digo, había moitas cousas que eran puramente... Bueno, terapia fotodinámica, que falábamos antes. Unha crema é que poñemos a luz. Ben, con isto podemos tratar o campo de cancerización, podemos tratar queratosis actínicas, vemos como nos marca tamén o tumor para non ser importante, saber hasta onde chega, porque por fluorescencia damos esa imagen, esa crema veste desa maneira como esta azul, e vemos como unha orella como esta, con esta área, acabase poñendo daquela maneira. Simplemente que a crema, outro caso, con unha melloría espectacular, outra orella, con outra melloría espectacular, unha lesión, a parte de atrás da orella. Os que utilizamos como crema son o metilamino de aluminato, que é o MALS, as siglas en MAN, que é o MEDIS, o AVALA, o ácido 5-glicerurínico, que é o ameluz. Ben, os resultados: curamos o 97% das queratosis actínicas e un 90% dos vasocelulares superficiais que lle podemos dar este tipo de técnica. Pero tamén agora faise con lucería, que é este traballo que está firmado tamén por o Dr. García Gavín, por un discípulo do noso servicio, un residente noso, que é simplemente como fan o fenoduela, que poñerlle o sol, que poñer unha crema e poñerse o sol. Pois con unha cousa tan simple como esta, e con unhos artiluxios, como este artiluxio de Dinamarca, podese tomar así o sol, botase na calda crema, espera un rato, vaise por aí, e que para un tempo determinado, toma o sol en determinadas horas, vai para casa e darás a cabeza. Listo, eso fai 3 ou 4 veces en un período de 4 ou 5 meses, e con eso é suficiente para corregirse. Ou senón, este invento do Hospital de Morgon, en Dinamarca, como ali chove moito, como aquí, pois empecen esa especie de viver, por decir algo aquí. Aquí temos un caso que é noso, que foi unha mezcla que fixemos en unha paciente, como veíamos antes, con un cancro alrededor do orificio anal, vulva e meninge, non? Os acordades que vemos as fotos. Ben, había recibido moitos tratamentos con un sufrimento importante, porque lle trataron con preparado para verrugas, aí, bueno, un verdadero desastre. Veo a nosa área sanitaria, non é necesaria. E ben, fixemos curiosa, confirmouse que era un carcinoma epidérmico, por un pH, veuse o virus, a PCR para ese virus, que non solamente é para o COVID, é para todos os virus, que é positiva. Ben, e dicen dúas cousas: imitimol e terapia fotodinámica. Ben, 5 veces á semana, durante un mes, 4 semanas se suspende, por un efecto intolerable que alegou urgencia na súa área sanitaria, con esta reacción, bueno, que igual, que non marca moi ben onde este tumor, pero que bueno, que aquelo non podía estar. O dolor quitouse facilmente, con un parche. Despois de darlle urgencias allí na súa terra, con morfina, paracetamol,
de todo o que se ocorreu, pois pusemos un parche con eso, salvounos a tal, e deixounos seguir co tratamento. E o tratamento, pois, completamos con o quimo, que dou esto, e sometímola a terapia fotodinámica. Aplicamos a crema, a luz, todo isto con anestesia raquídea, e 2 meses despois a situación era esta. As lesións habían desaparecido, que esa zona hipopigmentada, de pouco cor, e máis de 2 anos despois a situación é esta. Simplemente con aquel tratamento. A controlamos todos os anos, porque fixo tamén, pois, no, pero bueno, tamén, como estaba vindo todos os días non, pero sí cada 6 meses, era fácil de controlar, e realmente. Bueno, e hasta aquí o que o cancro. Pero como o doctor Dios pideume 5 minutos nada máis que falara de outra cousa, vou contar outra cousa. Algo máis, outra vez é importante. A psoriasis é importante. Por que? Entre o 2 ou 4% da poboación española ten psoriasis, pero a maioría dela non se quere tratar, porque aquilo non ten cura. Fai uns anos, simplemente unha anécdota, moi rápido, non sabíamos moi ben o que tiña que ver a psoriasis en todo isto, e se empezaron a encontrar determinados mediadores de alguna maneira. Ben, e como quedaron as cousas? Un bo día encontramos un linfocito TD17, un glóbulo blanco, pero que ese glóbulo blanco que estuvo toda a vida con nós, ese glóbulo blanco non o caracterizamos hasta o ano 2005. Eso fixo que ao principio, no século XX, tratamos con moitas cousas. A psoriasis quedaban uns resultados máis ou menos bons, pero que non eran demasiado espectaculares. E como todo, ten efectos secundarios, sin dúbida, algúns máis que outros. Eran parciales, se todo reaparecía, ou deixar a medicación, era medicación que non podíamos ter moito. Pero no século XX, empezamos a ver interleuquina 17, producida por el linfocito T17. Entonces, a partir de aí, foi un cambio. Ao comezo do siglo XX, do século XXI, empezamos a utilizar el tardecer, infliximab, adalimumab, selimumab, que son fármacos que en un momento dado se utilizan tamén para artritis, para unha serie de cousas. Os reumatólogos utilizan moito, pero en ese momento aparece unha diana nova. Por un erro, por unha equivocación parecida a penicilina, nace o ustekinumab, donde unha línea de investigación que fracasou durante 10 anos, empezou a darse conta que había algo aí, que era aí el infectese, que tiene algo que ver. Bueno, isto que fixo que podamos ter nestes momentos estes resultados a baixo costo. Por qué? Porque aquí temos que o adalimumab, que aquí volve a aparecer no 2018, pero é o biosimilar. É que podemos dar a moitos pacientes un precio moi barato. É que para os que están moi mal, siguen todos os outros os que van aparecendo todos os días, que aparecen un montón de novos fármacos. E significa que o paciente con psoriasis podemos ofrecer isto. Un antes e un despois. Un ter psoriasis a non ter nada. Non hai dúbida. En moi pouco tempo. E, por lo tanto, unha mensaxe que quero transmitirvos. A psoriasis cúrase. O cáncer cúrase. O cancro de pel cúrase. O contrólase. Dame igual. Pódese vivir con él. E podemos reunir entre moitos anos de calquera outra cousa. A mensaxe é esa. Podemos curar o cancro, sí, axudarles a protegerse,
a consultalo canto antes. Protección, prevención primaria, importante, prevención secundaria, tamén. E a psoriasis, ese 2 ou 4% da población que está afectada, tamén se pode controlar. Así que, por lo tanto, o mensaxe creo que é positivo, as imaxes poden asustar, pero para eso están. Eu, nestos momentos, para despedirme, comprobei que podo aguantar a falar un rato sin oxígeno, e bueno, é que podo estar de pé moito tempo. O sea, que non se entere a miña xerente que faime traballar mañá. Moitas grazas pola vosa atención. Pero beber agua con mascarilla é moi complicado. Intentei, no, pero miña muller dixo que poñía todo el churrasco. Ben, moi ben, bueno, muchísimas grazas, Hugo. Creo que foi unha conferencia moi interesante, porque a verdad o tema das imaxes é impactante e bueno, espero que todos aprendéramos algo importante hoxe. Ben, é o vosso turno, tedes preguntas, Vicente? Ben, son dous temas. Ben é aconsellable, simplemente, que é para o tema da piel da cara, que é mellor afeitarse con crema ou con maquinilla eléctrica? Eu digo para a piel da cara. As dúas cousas son boas. Se un se quere afeitar, pode utilizar calquera delas. Afeitados diferentes, evidentemente, pero non hai unha predisposición. Hai pacientes que lle gusta pola densidade de barba e tal, e polo grosor da barba utilizar crema porque lle blande un poquinho máis. Hai outros que non, hai outras persoas que lle gusta máis a maquinilla eléctrica porque é máis repetible, pode ser facer todos os días, e hai outros que, como eu, pois deixámonos a barba. O sea, non influye para nada con tal. Isto está feito, ademais, todas estas cousas se proban moitas veces por intereses comerciais. O que día xente é cortar o pelo, cortar a tal. Probouse polas ovellas, porque decían que se cortaba o pelo dunha maneira ou outra, me daba máis e me daba máis gordo, entonces había máis lana. E comprobouse que non, que eso non tal. E como había dúbidas, puseron tamén en proba aos soldados americanos, homens e mulleres. Como as mulleres non tiñan barba, pois a depilarse unha perna, cortar unha perna, non había diferencias co que o fixeran. Así que, por lo tanto, pode ser coller calquera medio con tal de que sexa moi agradable para un. Facelo afeitado, que unha incomodidade, igual que o cepillado dos dentes, como digo eu, pero facelo o máis cómodo posible. Ben, sí. En primeiro lugar, alegro-me de que se encontre ben. Moitas grazas. Estuve na súa clínica, ou na súa... Sí, na consulta. Operaronme dun cáncer vasocelular. Sí. Estuve aí porque me había salido outra vez aquí. Ustedes querían operar, pero non... Era unha radioterapia. Radio. Sí, radioterapia. Pero eu pregunto, a técnica de vos non é efectiva ao 100%? Non. Non. Porque a mí aplicaron e despois a lei volveu a salir. Xa, vamos a ver. Nos mandamosles todos os cachos ao patólogo. Entonces eles controlan todo. Normalmente danche por libre, pero de todas formas traballamos con márgenes máis xustos posibles para eso. Para que xusto que non quede moita cicatriz, e que estar seguros que o quitamos. Esa seguridade de un 95, un 96% está ben, pero tamén hai un 4% que se escapa. Normalmente por eso seguimos mantendo o paciente en revisión. É o que aforramos cicatriz, aforramos cuidado, aforramos tal, pero non hai nada ao 100% na medicina máis que, bueno,
Pois xa sabemos. Pois nada, era solamente para dicirle eso, porque a mí sacaronme e dicían que estaban ben, que non había bordes, pero de repente non había salido por outro lado. Vamos a ver unha cousa, que non hai a borde, habíase feito mos. Sí, fixeronme. Sí, se se fixo mos, ben, vale, que o patólogo non veu e que se metería por outro sitio que non está na peza. Sí. Gracias, Nada. Gracias a ti. Se está pegado no cartílago, perdón, se está pegado no cartílago, recibir tratamento con imiquimod a veces, faise que en zonas non se vexa, que sin embargo sí que pode haber tumor. Non sei se había habido alguna crema previa, alguna cousa destas. Para tratar. Diminuto, o meu era diminuto. Era pequenísimo, sí. Sin embargo, quedei sin a nariz, me fixeron... Estuve en varios un mes ou así co colgazo. Xa. Ficouse aí. Eu non me vi porque non me quixen ver, pero as fotografías que puso aí eran un pouco fuertes. Non eran para vos. Entonces quedaban dúas cousas, e falei co doutor Dios. Por eso cambiei o discurso, cambiei todo, eu sei tamén que houve certo grado de improvisación, pero, bueno, vale. Vicente, Unha pregunta que é unha enfermedade que xa é bíblica, non? Que xa aparece nos paisaxes da Biblia. A lepra está erradicada ou ainda existe casos de lepra? Existen casos de lepra. Existen casos de lepra e todavía quedan pacientes con lepra. Queda moi pouco, controlase con bastante facilidade. Que se trata con tratamento como a tuberculosis pulmonar. Sí, parecido, pero despois hai que seguilo, en determinadas formas hai que seguilo moito tempo. Ou toda a vida, a veces, nas formas lepromatosas. Sí, temos pacientes pero que non son contagiosos, pues, fase de controles e tal. A maioría deles son moi maiores e outros xa morreron. O que temos a lepra, si que vemos lepra importada. Argentina e Brasil, sobre todo, son os focos que nos chegan con máis frecuencia. Da zona do Mato Grosso, sobre todo. pregunto agora, Sí. a mí mesmo. Hai unha enfermedade que é moi frecuente, e moi frecuente aquí en Outes. Eu teño 3 ou 4 pacientes, mulleres, xóvenes, que é o vitiligo. Sí. O vitiligo pasou de ser unha enfermedade crónica a ser unha enfermedade agora controlable, ou sigue sendo como a psoriase? É unha enfermedade autoinmune. O que pasa é que, claro, é unha enfermedade onde tens que estimular a funcionalidade dos melanocitos, das células do pigmento, que non chegan a desaparecer como se pensaba antes, sino que están inactivadas. Tamén falase de que pudera haber riesgo de que estimulásemos o crecimento de células de melanoma. Entonces, bueno, hai moitas dudas en todo isto. De todas formas, non temos un medicamento tan específico, unha medicación diana, como puderemos aplicar, por exemplo, para a psoriasis ou para a dermatite atópica, agora que xa temos outras. O vitíligo, que non os expliquei, esas manchas blancas que aparecen muchas veces pola cara, polas mans, que se notan, vamos, que hasta aí pouco a xente se ocultaba, e agora hai unha tendencia a todo o contrario, non? A A lucir a mancha blanca. Exacto, entón son esas hipopigmentacións que a veces son dun aspecto raro, non? Que bueno, non é normal que aparezcan esas manchas blanquecinas. Preguntaba usted? Eu son paciente da doutora Sari, e hai vai pasar 2 anos en junio, Sí. me operou da primeira vez. Tuveron que operarme da segunda o 2 de agosto para profundizar un pouco máis, me dixeron usted mesmo, para profundizar máis na operación. Sí, E entonces despois me mandaron ir a radioterapia. sí. Ali dixeron, non dixeron nada, que dixeron que os informes que ustedes me mandaran, que non facía falta facer a radioterapia. Pero desde que fui ali non estou tranquilo porque me dixeron que non estuvera eu tan claro que isto non podía volver repetir. Bueno, habería que revisar un pouco o caso, non? Sí. O que pasa é que desa sinto bastante picor na Sí. operación. O sentir picor despois da cirugía é normal. Non. Entramos a saco.
porque hai que entrar desa maneira. Cargámonos os nervios, non nos preocupan os nervios e os vasos que se carguen. Por qué? Porque a veces os tumores se meten polos nervios, polas vainas dos nervios. Entonces, hai que eliminar todo o que esté en contacto con él, ¿no? Entonces, despois, cando se empeza a reinervar, produce picor e molestias. O picor non é mal síntoma. O que se hai que valorar é o caso. Non sei porque dixo o radioterapeuta que non, cando a doutora Sáenz pensou no seu momento que de facelo, non sei. Pero que me mandaron ali 3 veces. E Pues- das 3 veces me dixeron exactamente Pois como todo está escrito, pois podémoslo revisar. Eu penso incorporarme, supoño que non é moito tempo. Xa o doutor Dios estará preocupado Xa se pone en contacto comigo para en decirme que... Exactamente, Que mandamos deberes antes de que se incorpore. exactamente. Quedo ca deuda. Máis cousas, nos quedan 3 minutos hasta as 8:15. Alguna cousa máis? Non tedes nada que enseñar? Na última consulta. Iba a decir que na última consulta casi se nos desnudan las personas. Bueno. Tuve que meterlos en un cuartito do centro social. Ven, que quieres enseñar algo? Sí, Ven. Puede ser ver. sí. Que sea un sitio que no teñamos que ir a... Vos se ve perfectamente. Perfecto. Vamos a facer un diagnóstico de viso y un posible tratamento. A mellor non... Teña cuidado ao subir. Deme a mano. Gracias. Deme por aquí, que aquí está Vale. os cables. Ai, perdonar, Nada. Vete de ser detrás do guión. Eu tiño un desarrollo na vida. Perdonar. Sí, o restaurador, así, para Non se oye, tuvo un melanoma. e fueron por outra cousa, dixo un médico, que fora lá para maior que la falleza, pero era jugado. E dime, o que traes non me preocupa, por non máis que ten un levaron a analizar, pero non era nada, era do pois. Llamaron 2 veces, unha vez a Santiago, por esa parte. E agora tengo aquí, non consigo non pequeno. Pero que vos decía antes, que si se toca, se rasca, non queda Queda así. Eu non me fago así. No, pero eso quiere decir que hay una situación de esas precancerosas que paraban, que está claro. La nariz de Antona, la cara que más son recibe. Despois saben as primas non tiñen así, se teria por consulta a unas que Porque hay que buscar tamén un punto había, protector. si ten tiña una especial que me deron Xa ven, co tratamento, non hai ningún problema. Ai, como Vamos a continuar, que nos queda un minuto. Eso es daño solar. Sí, todo. Eso que llamamos el daño solar de campo de sensación. Si ves, esta peli aquí, no te mancha, la lisa, está feita por los mismos fabricantes, a misma hora, con mismo día, con mismos ingredientes, Con mismo interés. sacrificio es. La única diferencia es que aquí sí que cuidaste el sol. nada. Aquí sí, todo. No, No, ahí no pasa el tema porque no es sol, pero aquí sí que. Seguimos despois. Vale. Teña cuidado, Gracias. Teña cuidado ao deixar. Gracias, Nada. Eu faço. Vale, gracias. Ala. É por non ter que traballar tamén agora. Está en forma. Ben, temos para unha pregunta máis, moi breve, Vicente. A caspa e a psoriase é o mismo. A caspa e a psoriasis, Sí. no. Hay una forma de caspa que é a psoriasis seborreica. Eso es psoriasis. A caspa normal, normalmente suele ser dermatitis seborreica o alguna forma de eczema. Normalmente ten relación a proliferación as 3 cousas, incluso tamén a psoriasis, de unha levadura que está no codo cabeludo, que fermenta a grasa, que produce irritación, e que mantén unha inflamación que xenera tanto brotes de psoriasis ou outro tipo de caspa, dermatitis seborreica, ao fermentar a grasa, e que eliminando esa levadura
e eliminando a grasa a veces é suficiente para eliminar a caspa. A veces, na psoriasis fan falta máis cosas. Sí? Falando Sí. da dermatitis seborreica, hai algún tratamiento así natural que sin ir a champús estes de farmacia e tal para tratar? Vamos a ver, que é natural? Esa primeira pregunta temos que facer, non? A cicuta é natural, e mata. Entonces, natural é todo. A cicuta. Sí, pero bueno, eu digo algún tratamiento. Non, é que, por exemplo, o tratamento natural, que é? Que non sea químico, porque ademais... Non, químicos é que todo é químico, todo é bioquímico. A natureza é bioquímica. É unha cousa que nos engana. Véndenos cousas como naturais. Que abres o bote. E que tiran un mes. E que aquello sigue estando igual. Bueno, pois me expliquei mal, que non sea tan agresivo como... Non, pero agresivo, claro. A dermatitis seborreica o tratamento non suele ser agresivo, suele ser específico. Eso de que abrimos o bote sigue igual é porque leva conservantes. Entonces xa non é natural. O sea que moitas veces vendennos a moto e querennos vender un tipo de cousas que non existen como tales, non? Entón, a dermatitis seborreica ten control, sí, que se necesita un lavado especial, unha forma especial, utilizar cremas que non leven grasa, utilizar unha serie de cousas, eso tamén. Pero que non sexan naturais e que todavía non sei moi ben, ou que sexan de pouca agresividade, que de pouca agresividade. Son tratamentos de toda a vida, eu teño dermatitis seborreica, non teño caspa. Sempre utilizo máis ou menos as mesmas cousas, non hai problema. Son cousas comercializadas, sí, son químicas, claro, como todo. Que se venden na farmacia, sí, que algunhas entran no seguro tamén, pero eso non quere decir que sexa máis agresivo ou menos agresivo. A veces son máis específicos incluso. Podes facer unha pregunta? Por suposto. Si é breve. Brevísima. Que falaches ti do vitíligo. do vitíligo. Sí. Ten relación o vitíligo e a psoriasis ca tiroides? No, o vitíligo sí. O vitíligo sí? O vitíligo sí, non sabemos se a relación é real ou non. Vamos a ver, pacientes con vitíligo moitas veces teñen os anticorpos antitiroideos positivos. É moi alto, se non teñen afectación tiroidea. Entonces eso fai pensar que o mellor é que a diana deses anticorpos máis ou menos a mesma. Un derivado das hormonas tiroideas, un derivado que está nos melanocitos. Entonces pode ser que se este marcando unha sustancia que non é a mesma, non? Entonces esa é a relación que pode haber, pero en principio hai máis casos de vitíligo sin afectación tiroidea que con sin anticorpos antitiroideos positivos que con anticorpos antitiroideos. Ben, pois non habendo máis preguntas e sobrepasando o tempo que tiñamos estipulado, primeiro, darvos as grazas, por suposto, a todas e a todos por estar aquí, dar as grazas e como colofón desta conferencia clausuraremos este 15 ciclo, dar as grazas ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, a Disbismur, a Asociación Cultural Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada. E, por suposto, de unha forma moi importante, ao Dr. Hugo Vázquez, o esforzo que me din conta de que fixo para estar aquí con nos hoxe e que, por suposto, que te vaya todo moi ben, que te incorpores e que isto fora simplemente un pesadelo. Moitas grazas a todos e todas e hasta Gracias. Unha lancha de marín coa proa de Carballo. Unha lancha de marín coa proa de Carballo. 4 rapaces da Puebla e ui ai ai, ui ai ai, roubaron un rodaballo. 4 rapaces da Puebla roubaron un rodaballo. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ai ai ai.
no daballo moito, miras para min. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, Foro no a vender a lonxa e con moito disimulo. Foro no a vender a lonxa e con moito disimulo. E quen yo foi a comprar, ui, ai, ai, Ui, ai, ai, a filla do cachirulo. e quen yo foi a comprar a filla do cachirulo. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, Ei que se acaba a historia diste peixe rodaballo. Ei que se acaba a historia deste peixe rodaballo. Que por non haber aceite, ui, ai, ai, Ui, ai, ai, houbo que comer o asado. que por non haber aceite houbo que comelo asado. Mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, mala chispa te coma, mala chispa te dé, mala chispa te trague, ay, ay, Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Ai Manuel, que medo que teño, que o rato me como diñeiro. Ai Manuel, que medo que teño, que o rato me como diñeiro. O diñeiro non o come o rato, como eu cando sei do burado. O diñeiro non o come o rato, como eu cando sei do burado. ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 la. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Ai Manuel, que medo que teño, atopar o rato no palleiro. Ai Manuel, que medo que teño, atopar o rato no palleiro. No palleiro, miña Maruxiña, non hai rato que coma fariña. No palleiro, miña Maruxiña, non hai rato que coma fariña. Ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 la. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Ai Manuel, que rato máis tolo, que parece que me chisca un ollo. Ai Manuel, que rato máis tolo, que parece que me chisca un ollo. Si te chisca, Maruxa, un ollo, é que tes o xustillo moi frouxo. Si te chisca, Maruxa, un ollo, é que tes o xustillo moi frouxo. Ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, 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 la. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Miña Maruxiña, ai che vai o rato pra comerche apuntado o zapato. Oh Manuel, onde vai o rato? E xa fai que o rato non vexo. Oh Manuel, onde vai o rato? E xa fai que o rato non vexo. Pois Maruxa, o rato morreu, ainda